Vamos aló! Moi bons días, familia! Que tal estamos? Estamos ben ou non? Ti que dis? Eu sempre digo mesmo, pero a cousa é poñernos un pouco ao conto e poñernos a cociñar tamén. Gústache o conto? Gústache, que xa o sei eu. Gústache cociñar? Gústache tamén, que tamén o sei eu. Tamén... Senón que faz vendo un programa de cociña. Non, é que a mí me entretén. Pois parece ser que tamén me gusta. Non pasa nada. Se non che gusta cociñar e ves o está che bo, eu agradecido, Eu e Lidia, que dentro dun momentiño xa está aquí. Pero o máis importante de todo é o que vos digo. Collede receitas para o vosso receitas. Hai xente, é que non son moi bo comedor porque non probaches a facelo. Ou que? Hoxe imos facer unha cousa ben guapa e ben bonita, porque é unha desas receitas que saíu así como da inspiración, que lle digo eu. E por que estou a dicir iso? Porque outro día comentábamos que moitas veces abro a neveira ou o conxelador, porque moitas veces conxelamos cousas e dicimos que facemos con esta historia que temos aquí? Se isto leva casi xa un ano aquí e vais estragar. Pois mirade, desa historia, dese abrir os meus caixóns do conxelador, da neveira e tal, saiu unha receita que dixen, esta comparto sí ou sí con toda a xente do Estache Bo que quero de corazón de verdade. Porque mirade, temos unha chea de ingredientes que son moi básicos, pero que seguramente nunca casaríamos. Temos por aquí unha coliflor, vale? Unha coliflor que tiña por a neveira e tal, dixo, veña pa dentro. Temos por aquí un pouco de perexil. Temos tamén uns chocos, vale? Pequenos neste caso, pero son sabedores, choco galego da ría espectacular. Temos unha cebola, teño fiuncho, teño un pouco de viño e de caldo, uns espárragos verdes, teño un pouco de allo, teño por aquí unhas caienas e unhas chirras, neste caso unhas ameixas espectaculares, que esta sí que fun a por elas. Pa que? Pa facer unha cazola de choco con ameixas e coliflor. E veña que vamos con toda a enerxía do mundo. Moi bons días, Lidia. Bons días, Iván. Como estás? Eu ben, ti que tal? Eu estou increíble hoxe. Por que? Por qué? Porque moitas veces, eu digo, vos sabes ti perfectamente que ando lendo receitas de todos os sitios, Se me dá un receitario da, mira, encontrei isto, a man e boli, ainda me gusta máis cando están así. Sí. As follas amarelas. É que licua. E con iso lido, verdad? A veces que está, canto leva esta? Mira, a libreta da miña nai, que é unha letra así media acostada, non hai que escribir así moi ben, pero enténdese perfectamente o único importante que se entenda. Antes escribían moito mellor, As letras de antes non teñen nada que ver. Meu pai, bueno, un refirijante. Esa letra caligráfica. Máis suave para arriba, máis grosso para baixo. Escoitade que isto é certo. Antes, a xeración de antes, os avós e tal, tiñan unha letra, unha caligrafía, como está dicindo, unha P con veña reperifante, tal, con todo, e nós agora... É que xa non escribimos. É que agora para dicir por qué, X é unha que, o sea, nós xa facemos unha cousa bastante extraña. De todo, fai pouco, lía que estamos perdendo o de escribir, porque facemos todo notas en móvil, e que o de escribir entra mellor na mente. O sea, que se o escribes cun boli, con lápiz, da igual, nun papel, que é moito mellor que escribirlo nun tal. Bueno, hai historias, terapias de xente que ten... Eso líchalo algunha vez, Sí. porque a veces ves que, mira, tes xente que ten problemas ou que tivo algunha cousa que lle traumou ou que lle quedou aí. A moita xente que, non sei como lle chaman, non sei que, lead winding, pero que hai que escribilo para intentar superarlo mellor. Procesalo. Exactamente, ou procesalo. Boa resposta. Mirade, pois hoxe imos procesar unha cousa ben bonita, que é un elenco de verduriñas que encontrei por aí, vale? E facendo algo que vos dixen antes, que é verdad, que era nunca casaría esta receita, non é de ninguén. Nin é que collín un pouco daqui, que son moito de corta-pega, collo un pouco daquel cociñeiro, un pouco daquela cociñeira, un pouco daquel tal, algo que vin en internet, e digo, isto podémolo xuntar. Pois isto non. Isto é unha cousa de, como faz? Como que ameixe se... Sí. Xa verás como pegan. E o primeiro que imos facer é coller esa cebola e ese fiuncho. Fai pouco dixenche que me encantaba o fiuncho. A min tamén. É que me encanta. Pero que ademais, a primeira vez, teño unha anécdota, a primeira vez un gran cociñeiro falábame do ben que estaba no forno, laminado nunha mandolina, o ben fino, cun pouco de salmón.
Eu pensaba, pero que me estás contando? Porque eu empregaba sempre isto para os caldos, vale? Para darse sabor aos caldos, non comía a verdura. Pois non sei, non me digas por qué, empecé facendo nesas cousas así. Algún día que lera que o sabor anisado e tal, que daba moi bo sabor para o peixe, e facía iso. Pero de repente, comino e dixen, pero que me estou perdendo na miña vida? Como sabe isto? Claro, como sabe isto? E o que fixen foi dixo, bueno, pois igual que sabe no forno laminado, pode saber un pouco rustido como a cebola. E iso ímolo facer hoxe, e por favor, isto vai, falo por mí. Ten unha textura diferente que a cebola, pero o sabor así máis anisado, que non lle gusta a todo o mundo, pero que lle gusta, gustalle moito. Mira, sí, eso é certo. Mira, pero a miña, vou dicir unha cousa, que isto é tal, a miña rapaza non lle gusta o anís, vale? A Sandra odia o anís. Mítica, la arpeira, non? Miña nai fai rosquillas, bótalles un chisco de anís. Claro. A burr xa non lle gusta. Vas a calquer sitio, o anís estrelado, sí. Porque non tal, porque outra é unha cousa que ten un pouco de alcohol e tal. Anís estrelado, que é moi taiwanés, o sea, asiático. Ben, non lle gusta. En contra, eu fago un rustido disto, que é verdad que inicialmente cheira, ten un toque anís, pero cando coces como xenxibre, como allo, vai perdendo certos tons, e un deles é o anisado. Non se encontra. Eu digoche, que non che gusta o anís, proba isto. Pero é certo que ten esos toques iniciais, sobre todo nos caldos, que se nota moito máis. Pero de verdade, a min encanta. Tens que explicar que non levas comisión por vender fiuncho. Que parece últimamente que vendemos o fiuncho e non levamos comisión. Teño unha fábrica de fiunchos. Vou dicir fábrica de fiunchos. Non teño. Pero ademais, é que mira, por exemplo, estas cousas deixoas eu sempre para eses caldiños e tal, porque esta receita xa fixeches ti na casa, non? Xa probaches. Esta combinación non é un plato combinado ao azar, ao show. Esta é a combinación definitiva de como facer un prato co que teñas por aí, porque o fixen eu, e aí estaba. E collín chocos, porque é os chocos que tiña que falaba no conxelador, que moitas veces non pasa que metemos cousas no conxelador para ser bastante ordenados, para tal, e despois, abur. Mételo no caixón alá, non hai ninguna anotación de cando da fecha. Non podo abrir o conxelador de tan cheo que está. O sea, estamos en operación conxelador porque non hai onde meter nada. Vale. Mirade que moitas veces non o falamos, vale? Vou deixar eso por aí. Ten tamén un pequeno tuberculiño, mira de aí, porque a veces non o falamos así. Isto hai que quitalo, vale? Vale pro caldo, vale para calquer cousa. Mira, que xa cheira dende aquí. Sí, total. É que a mí encanta este cheiro. Total. E o que fago eu é meterlle aquí a puntiña e quitar un pouco esta pequena raíz. A partir de aí comes absolutamente todo. É como o tema da piña, non? Como se chama isto? Que é comestible, o da piña, pero normalmente quitamos, pero é comestible. Isto tamén, o que pasa que é un pouco máis duro, máis ferro, eu vou non pregar para outra elaboración. Pero neste caso, exactamente. De feito, a infusión de fiuncho en a infusión carminativa, que nos axuda tanto a previr gases como a expulsaros, a relaxar o intestino, e que non se queden aí... Carminativa, estaba pensando dicindo que é a carmiña, pero non, carminativa. Non é carmiña, non. Vale. Estaba pensando eu, se o botaras con intención, porque temos unha receita hoxe que pode producir moitos gases con mal cheiro. Non sei se sabías, non sei se cando a fixeches ti na casa tiveches esos problemas. Non notei nada, pero estaba solo ese fin de semana. E Sandra notou. Vale. Estaba solo ese fin de semana. Igual non tal. Teño un nariz moi bo, e tamén son crítico meu mesmo, e a veces fago de... Non vai, non pasará, podes botalos por aí. Non che pasa, hai que botalos, Cuidado ca xente, hai que botalos, por favor. Que vamos a facer, vale, claro. Pero explícame o porqué desta como estás a contar. Pois justamente porque hai moitos alimentos con compostos sulfurados ricos en azufre que poden darnos mal cheiro aos gases. Vale, que é o que ten azufre logo aquí? Temos a coliflor, as crucíferas en xeral, as familias das crucíferas, temos os legumes e, ademais, aquí non temos legumes, pero o espárrago verde ten o mesmo tipo de compostos que os legumes que poden dar ese cheiro... Non son da familia, pero teñen esa composición. Teñen ese mesmo composto. Temos tamén o allo e a cebola. Vale. Allo, cebola, allo porro, tamén esa familia de alimentos tamén teñen compostos sulfurados. E despois temos as ameixas, certos mariscos, carne vermella, que neste caso non temos, e sobre todo a xema do ovo, tamén é moi rica en compostos sulfurados. Sulfurado, eso sí que sabía, por exemplo. Pero bueno, escoita, non me estarás a dicir que se non queremos que non nos cheiren as gasificacións, non podemos comer cebola, o que quería explicar un pouco é como os gases falan de nós. Vale, pero eso interésame, entonces contame, a ver. Bueno, neste caso temos moitos compostos sulfurados que nos poden dar un mal cheiro, pero temos pola contra o fiuncho, que o fiuncho é unha especie, unha verdura con efectos carminativos,
Vale. que nos axuda a previr os gases e a expulsar. Carminativo que é exactamente? É iso, non sei. Isto mesmo. Carminativo. Outras, sí, hai máis sustancias carminativas, pode ser... O comiño, o sóname. comiño, pode ser a Porque- menta, vale, pode ser... sí. Ajá, porque o comiño soname da xente dicir se vas facer legumes, o comiño vai te axudar tamén a que eso non pase, non? Vale. Sí. Carminativo. Temos das dúas cousas, pero que pasa? Hai gases normales, non? Pois neste caso, pois poden ser consecuencia de que estamos comendo pois alimentos azufrados. Vale. Pero noutros casos non e poden ser un indicador de outras cousas. Vale, aí querías chegar ti, xa sabía que estabas afiando por algo. Veña, a ver, que pasa con iso? Vale, é normal ter gases, é normal de tanto en tanto cando comemos alimentos azufrados, pois eso, ter gases, pero cando é algo como moi continuado, Sí? moi incómodo con dor, Vale. ou asociado a cambios no tránsito intestinal como diarreas ou estrinximento, está ben consultalo, porque pode indicar pois certas condicións como un síndrome de intestino irritable, como unha disbiose intestinal, un sobrecrecimiento bacteriano, vale? Vale. Non é normal si doe, si temos dor, ou se vai asociado en Ou cambios hinchazón de máis tamén, non? distensión moi exagerada. Que iso vale? tamén o que quería dicir. Eso non hai que normalizalo, pois Vale. temos que ir ao médico. Vale, sabes o que pasa? Eu escoitaba agora, pareceme ben, porque non fai moito que eu tal que lin que tiñamos como vou falar directamente. Peidos, que tiñas que botar como 18, 20 peidos ao día. Hai que contalo. Non sei como contaba, pero eu... E cando durmes que vos conta, parella. Vale, pero Claro. é que se salían así, pum, que eran normais. Ah. Pero os que iban así o caladiño, Así como e que eran cheirentos, que esos eran malísimos. Que esos eran os que che dicían que tiñas esa simbiose, que dixite... Simbiose non, disbiose. Bueno, simbiose e disbiose, pero é química, non? Non sei tanto se é o tipo de si é así moi expulsivo ou é máis, non sei tanto, Vale, si vale, ten vale. moita base eso, pero sí que é verdade que, por exemplo, cando non teñen mal cheiro pode significar pois que estamos a comer rápido. Por exemplo, o comer rápido, Vale. primeiro tragamos máis aire, e Vale, despois o eso escoitei masticar... moitas veces. O sea, é certo, eso pode ser, trágase aire, trágase aire. Sí, e tamén sucede que o masticar menos alimento está menos predixerido e, polo tanto, dá máis traballo a hora de dixerido, podendo producir máis Eso ten gases. todo sentido, As dúas vale, cousas. as dúas cousas, vale, pero eu cando escoitaba de tragar aire moitas veces dicía, eu non sei, porque como tragar, o aire respírase, pero tragar, como tragas aire? Eu Sí, non pois vin tal cando cousa na miña vida. chicle, ou cando bebes directamente, por exemplo, da botella en lugar do vaso, non enches toda a boca con auga, non? Hai unha parte que vais en auga e vas tragando, como cando se fuma ou cando... Sí, vale. E pode producir erutos normalmente, non? Cousas, o sea, os gases é unha historia, porque os gases Mundo dependen dos gases. dependen que civilización, dependen que cultura E de boa educación. e de boa educación, Sí, incluso, sí. verdad? Eso escoiteino e... Pero a mí pareceme ben eso, A mí, sí, Que a xente se normalizar, libere. sobre todo normalizar algo que tes que facelo. Pois sí. Porque cando ven un eruto, cando ven unha cousa e gardala, é contraproducente. Pero ti sabes que a Home, se xente... estás nun ascensor e sabes que son deses caladiños e que non cheiran, non pasa nada. Pero como cheiren, aí empeza a historia Pero do hai unha ascensor. cousa curiosa, que a Fuche ti. xente maior- Pero somos dous no ascensor, fuche ti, esta é moi mítica. Mira un segundo, Sí. que quero contar algo, que isto é importante para min. Vale, que quero que agora me contes iso. Sempre, pro fiuncho, meterlle algo de tostada, vale? Teño Que agora queres dicir algo de tostada? Claro, algo de lume alto para que vaya sacando eses tons un pouco tal. Vale. Gústame porque agora o fiuncho ten unha textura como bastante dura. Porque a cebola, por exemplo, se lle faz isto e te pasas pode queimar, pero os aromas que saca o fiuncho, recordade, son moitísimo máis guapos, vale? Entonces, que se toste un pouco como está así a lume de carón, a lume de carozo, e témolo prácticamente listo con un chisco de sal. Contame, sígueme aí, dame un par de allos e dime. Ahora que estabas falando deso, do tema social, non? Sí. Hai xente que pois, xa ben sexa porque tivo pois algún accidente cerebrovascular ou porque ten Alzheimer ou porque ten certos cambios non a nivel cerebral que non sabería explicar. Sí. E parece ser que perden estas reglas sociais e de repente síntense libres. Boom. E pareceme maravilloso, incluso sei de xente que era como moi cohibida, non? Cando era máis nova, de todo moi medido, Recatadamente, comportarse sí. diante da Non xente, pase. e tivo algún evento, digamos, e de repente, como, veña, bota un peido que da tan ancha. E pareceme maravilloso ter esa liberdade. Eu creo que deberíamos reforzar facer o día do peido, vale? E que todo o mundo poidera estar tranquiliño
no seu entorno e facer as cousas. Digo de sempre, se cheiran agradable non é, Pero moito máis agradable o cheiro do Non o fiu. decides. Digo eu. Non o decides. Digo eu tamén. Vale, mirad o que estamos a facer aquí. Peidos non máis, hoxe. De feito, cando comamos eso xa me contarás despois cando acabes de comer como che foi a tarde, vale? Por home, como estamos tan sulfurados todos. Ben, agora, un pouquichiño de allo. Temos xa o noso rustrido principal aquí, que é algo e quería que veramos. É algo super sinxelo, vale? Neste caso, eu, como sabedes, dirás, e non marcáchelo choco antes, nin nada, tal. Non. Hoxe o choco, amigos, o que quero facer con el é algo bastante interesante, vale? É bastante interesante. Isto é un cacho de verde, o verde non o vou querer do tal, vale? O choco xa o dixo moitas veces, pero vou non repetir porque non me importa en absoluto a veces repetir as cousas. O choco, ou guiso, amplio, largo, tal, para que as súas fibras se desfagan este brandiño, ou unha cocción de pim pam pum para botar de novo, porque senón, no medio queda moi chicloso, moi correoso. Por lo tanto, hoxe, xunto con eses espárragos verdes, imos facer un salteado rápido para meterlle a última hora. Nos aquí, que temos isto, teño un pouquichiño de viño, xa vou aproveitar para meterlle. A cayena vou a meter tamén aquí tamén dentro dun anaco, pásame por aquí, xa quero ter aquí, non me quero olvidar dela, porque o toque picante neste prato é maravilloso. A ameixa cun toque picante, ese tal, vai quedar sempre moi ben. E o que vamos facer agora é lavar un pouco esa coliflor, vale? Lavar rapidamente, non é lavar porque xa teño lavada, pero é quitar unhas floreciñas por aquí. Coliflor, que esta sí que é xa o seu cheiro nos di moitas cousas, non? En plan, cando estás cocendo a coliflor, de feito hai como pequenos trucos que a coliflor para decir, hai xente que a coce en leite, vale? Sí. A min, cocela en leite para facer unha crema, un puré, pareceme unha auténtica maravilla, porque, de verdad, moitas veces empregamos pataca, empregamos tal, non recordando que podemos facer purés con outras cousas. En este caso, a coliflor é algo tan versátil para un puré, para facer no forno, para especiar, para cocer como a hoxe, nesa tal, para facer cun bacallao, é unha auténtica maravilla, de verdade. O vapor vai cheirar tamén menos a casa, Certo. Bueno, o vapor, escoita, hoxe falamos de cheiros que flipas. Vale, mirad o que estou facendo agora. Teño aquí un par de rosetas, non? E o que teño é aquí un chisco máis de viño porque teño lume a carón, voulle meter todo, acabamos de evaporar un pouco, e vou empezar a meter directamente a coliflor aquí. Mirad o que estamos a facer é que rápido vai todo. Por certo, eu son dos que digo que a coliflor, se as magas moito, malo. Empezamos a fallar, vale? Por que digo que empezamos a fallar? Porque, mira como os vou naquizando, por certo, que tamén cousas cas maus, os cociñeiros facemos moitas. Se queda moi cocido, ou cocida demais, pero o meu gusto, vale, desfaise toda, e mancho o guiso xa non é tal. Entonces, eu quero que queden os arboliños prácticamente como os poño. Entonces, poderíamos empregar unha cocción ao vapor, vale? Mira o que estou facendo, Poderíamos empregar unha cocción ao vapor? Poderíamos, vale? Sen problema ningún. Pero neste caso, o que quero é facer como unha especie de vapor aquí. Xa verás o truco que vou a facer. Esta podela poñer por aí porque xa non vou a empregar, que é máis que suficiente con esta que estou a meter. Mirade, aí, tal e como a vexo, suficiente de todo. Así me gusta. Mirade, temos a coliflor por aquí, moitas grazas. Con esta coliflor, e lume a carozo, vale, como digo eu, ben de lume, vamos a meter unha cousa que é un chisquiño daquel caldo. Deixeme aquí, moitas gracias. Lidia, eso é, para aquí. E imos facer unha especie de vapor, Lidia, mira. Temos unha tapa maravillosa, sinxela de todo, vale? E temos isto por aquí. Agora, se temos lume a cachón e pouco líquido, esas verduras a punto de tostar de todo, se o que fago é meterlle un chisquiño de caldo, neste caso, vale, de verduras, con ese lume, fago esta historia e con esa pouca cantidade de humidade que lle acabo de botar, sen que faga cocción, porque ao final non chega a coliflor, o que estamos a facer é ese vapor, que agora, en exactamente 8 minutos, vai a estar prácticamente o dente xa. E despois, con 5 máis, mentras fago ese choco, ese salteado rápido, con esas ameixas para abrir aí, vai a estar. Así que, dádeme eses 8 minutos, ese chisquilichasqui, seguimos falando de peidos, hoxe, vamos pa aí, veña. O sexa que sí, azufrada. Mira como está, mira. Pacapán! Escoitade, na casa. Parece super relaxante. É relaxante. Escoitade na casa. Cando tes un espárrago verde bonito como este, guapo, así anchiño e tal, se é da miña madriña Clarisa, moitísimo mellor, pero a veces non empregamos os de madriña, non dá pa todos, vale? Dá pa min e pa poucos máis. Faz esta historia, que tal? Isto, por favor, non o tiredes.
que falamos moitas veces dos caldos, pero que isto fai un caldazo que flipas. E, ollo, se tes un pouco de paciencia e queres paralos ben, pero senón, cócelos así, tritúralos, vale? E despois, cun chino, cun pouco de caldo, e fan unha cremiña que flipades. Agora, para comer así non, porque son moi fibrosos, vale? Entón, o que facemos é telos aí, isto, gardámoslo, por aí temos estos ben bonitos por este lado, e facemos unha cousa, mirade, 8 minutos, non? Dixemos máis ou menos 8 minutos. Así se fumía, hai que ter cuidado, ir xogando, se nos quedamos sen líquido, se nos quedamos tal, botar un pouquiño máis de caldo, de auga, de viño, dá un pouco igual, un elemento líquido para que siga facendo ese bafo, perfecto. Aquí agora, eu creo que un é suficiente. Vamos facer o que di o meu compañeiro Rafa. Tacata. E pa dentro, vale? Isto para ti. Pero vou vos ensinar, como é certo, porque vai dicir algún, ese está medio cru. Primeiro non está cru, porque está tal. Pero mira como entra o garfo, vale? Se o garfo entra así, xa notalo, crédeme que isto está para comer, vale? Con esa dentada. Pero que ademais, ainda lle quedan estos 5 ou 6 minutos que temos. Por lo tanto, está no punto perfecto. Eu vou no deixar máis ou menos así, agora sí, a lume pequeno, e o que fago é cambialo para aquel dali, se collo o que é, moito mellor, vale? E facer o seguinte, este por aquí, que se siga facendo estes minutiños, e agora, o que vos dixen sempre, co do choco, lume a cachón, porque imos facer o seguinte, que é saltear ese choco con esos espárragos verdes aquí para despois meterlle a nosa coliflor, o noso fiuncho, a nosa cebola e o noso allo que pouco máis ten por aquí. E o que imos facer é o seguinte, pásame a tábua, porfa. Imos secar ben, isto é moi importante, vale? Moi importante. Imos secar ben, eso é, aquí comigo, isto para un lado, perfecto. Os nosos chocos. Por qué? O choco, se ten un pouco de agua, despois aquí empeza a saltar e poñémonos perdidos. Pero non só nós, senón tamén a cociña. Así que importantísimo que estén sempre moi sequiños. E, por favor, mira de que cousa... Mira que maravilla. Estes eran pequeniños, Este é choquiño, da palma da mao. Pero unha auténtica maravilla. E o que facemos... Estes están tan ben secos. Teño aquí compañeiros que, bueno, funcionan, que é unha auténtica maravilla. A veces a xente dime, que, pero estás solo aí para facer todo eso? Teño un compañeiro. Teño a Rafa comigo, que está aquí e fai de todo, macho. Un auténtico crack. Pero, o que vos non sabedes é que isto, voulle dar uns corteciños aí, e que non lle vou botar de primeiras, non lle vou botar nin aceite, vale? Se vedes aquí, pero se están cochos, Iván, non, é a tinta. Acordados que os cefalópodos teñen un mecanismo de defensa moi bonito que chamase tinta, e cando se ven un pouco apurados e ven unha cousa fea ou un tío peideiro ao lado, a fan, pum! Dame un mecanismo de defensa humano. Exactamente, pum! E aí o temos, vale? O sea, que cuidado con iso. Isto, que colla algo de lume e cortamos. Maravilloso. Por certo, eu, o do choco, é unha cousa que non é que me guste, é que me flipa. Vale? Cachiños grandes, para que encontremos dentada, así. Eso é, pa dentro. Estes choquiños recheos, se non estiveran abertas en camisas, isto tamén é outra maravilla, Maravilla. Contame. Se queres, vou a dar consellos para reducir a presenza de gases. Ti dalle, home, todo o mundo querrá, non sei, a min dame a presencia, eu quero que non cheiren. Bueno, xa pides moito, claro. A ti tamén, viña, vamos. Xa comentamos primeiro que hai que descartar que haxa algún problema de base se é algo que sucede con frecuencia, porque tamén pode ter que ver con que mal absorbemos algún azúcar, como a lactosa, como a fructosa, vale? O non, hai que descartar primeiro esas condicións. Pero digamos que os gases de andar por casa. Ben. Vale. Primeiro, importante comer moi a modo. Porque, polo que dixemos... Só dixetes, comer a modo... Non beber bebidas con gas, que é como unha obviedade, pero... Sí, pero hai que... Mira, as obviedades tamén dicimos, nosotros tamén as dicimos. É unha obviedade, pero bueno, intentar comer sen distracción, senón falando a vez, porque moitas veces comemos, estamos a falar a vez, a boca chea. Vale. Iso pásame a min, a boca chea igual non, pero falar e comer é todo un. Outra cosa que podemos facer é tomar na sobremesa, se temos este problema de xeito moi habitual, unha infusión carminativa, unha infusión con fiuncho, non? Unha infusión con xenxibre, unha infusión con menta, vale, para que nos axude. Tamén movernos despois das comidas, en lugar de quedar sentados na sobremesa, intentar camiñar, axúdanos, non? A expulsión dos gases. Se temos alimentos en concreto que xa identificamos que nos tan regular como os legumes, por exemplo, que digamos que é un bastante habitual porque teñen moitísima fibra, o que podemos facer é trituralos. Facemos a comida para todos, as lentellas, por exemplo, para todos, e despois, pois, as nosas,
pasámolas pola batidora. Eso xa dixo unha vez. Eso parece moi interesante, Lidio, do tema da tal, porque hai xente que dirá eu non como legumes, a ver que fago, unha cousa e outra, e de repente, vale, pasa que se trituro eso, como a min encántame, por certo. Porque sabes que pasa? Estes compostos sulfurados son beneficiosos para a saúde. Vale. De feito, os que están nas crucíferas, que son os glicosinolatos, son os que nos axudan na prevención do cancro. É dicir, é beneficioso. Pero se nos produce moita molestia, podemos minimizala así. Glicosinolatos, palabra nova para o Iván Mariñas que vai Nova, flipar. no, xa dixe moitísimas veces. Anda que non a falei aquí. Eu to leo. Esto de glicosinolatos. Non. Pero a coliflor sí. Pero a coliflor sí. Ven por aquí, vamos a acabar de ver a coliflor. Vistedes como está nese putiño que vos dixen, esa auguiña que tiña maravillosa, ese todo, un segundo de nada, porque imos facer o seguinte. Temos o noso salteado. Mirade ese choco que vos dixen. Algún dirá, pero está tolo. Pero isto está prácticamente feito. Un minutiño quédalle. Ese espárrago vais a cada facer aquí tamén co bajo. Vamos subir un poquinho o lume aquí. Mirade que isto está a sacar do seu. E agora, non empregamos moitísima sal porque temos unhas ameixas maravillosas. Ameixa galega, 100%, metida aquí. E mira o que facemos. Vale, collo, ao mítico de sempre, teños cun pouco de auga e de sal, vale? Acabamos de lavalas, metemos aquí toda esta historia e isto, se temos unha ameixa fresca, unha ameixa bonita, unha ameixa maravillosa, como é o caso, vale, que vai pasar? Que ten líquido salgado, líquido dado. Por lo tanto, non vamos a precisar absolutamente nada máis. Tiramos isto para aí. Facemos o seguinte, mirade isto que cousa maravillosa. Imos tirando, mirade as cores, ese verde, ese todo, ese choco que temos aí, esa historia, e polo tanto tamén as nosas ameixas que abran nese último vapor. Este auga desta ameixa, vale, que imos a meter aí, é a auga que nos vai a salgar, que nos vai a dar o último rezume, os últimos zumes, neste caso marinos de todo. Mirade que cousa, mirade que flor, mirade, aí vai quedar no medio como me gusta a min. E aquí, agora sí, tapamos, deixamos que eso abra, eses líquidos acaban de cociñar todo e, recordade, ameixa fresca, 3-4 minutos, empezamos a facer abrir todas, paramos cocción, isto agora lume forte, e nun chisclichasqui con algo de perexil por riba, a papar. Así que sí, non? Hoxe cociñamos cazola de choco con coliflor e ameixas. Comezamos picando o fiuncho e a cebola para rustrir cun chisco de aceite uns minutos xunto cun par de dentes de allo e viño branco. Ao mesmo tempo que cortamos a coliflor en anacos, incorporando a tarteira cun chisco de caldo para tapar, facendo unha especie de vapor e cociñar uns 8-10 minutos. Mentres, cortamos os espárragos verdes e os chocos para saltear cun chisco de sal e pementa nunha tixola uns minutos e, de seguido, incorporalos á tarteira ca cayena e as ameixas, tapando ata que estas abran e coroando con perexil picado por riba para chamar a familia e que comece a papatoria. Vamos, home, vamos! Que? Resultou o guiso ese de coller 4 cousas por aí ou non? A ver este experimento, hai que probarlo. Vaya movida máis guapa, Choco, espárrago verde, coliflor, ameixa, fiuncho e un chiquitiño de viño e caldo que tiñamos por aí. Un pouco de sal, un pouco de pementa se queres e flipas por cores, Cazola de choco con espárrago, coliflor. Do estáche bo. Aburiño! Está boa. A ver que tal despois os gases. Ai, Dios mío, ai, Dios mío.